El caso más sangrante es el de Castrelo do Miño, que de 240.000 euros que recibía en concepto de IBI de la empresa que gestiona su embalse, pasará a recibir ahora tan solo 40.000. Hasta el año 2007 se seguían unos criterios que ahora se han modificado. El senador Xosé Manuel Pérez Bouza explicaba por qué este cambio repercutirá negativamente en la economía de los concellos. Redúcese ese valor catastral de cinco encoros da provincia de Ourense, algúns dun xeito moi considerable, que supera o 50%, e, ademais, introdúcense unhos índices correctores que fan baixar aínda máis o imposto que poden cobrar os concellos afectados. En algúns casos, a merma nos ingresos para eses concellos andará en torno ao 80%, non? Pérez Bouza ha presentado sendas iniciativas en el Senado y en la Diputación Provincial para debatir esta cuestión, ya que Ourense es la provincia más afectada. Beneficia ás grandes empresas hidroeléctricas e perxudica, neste caso, os concellos. Noutros ten sido os usuarios, neste caso son os concellos que ten no seu territorio un encoro que no seu día sufriron o anegamento en moitos casos das mellores terras que ata de agora estaban sendo compensados co pagamento deste imposto nunhas cantidades que poderíamos considerar normais e que despois desta reforma se merman considerablemente. Para el senador ourensano, esta modificación vulnera tres derechos básicos de los concellos: el de autonomía local, el de suficiencia financiera y el de los ingresos consolidados.